A Comunidade de Montes de Santa Cruz denuncia o estado de abandono no que se atopa o antigo vertedoiro da Curota. Dende o seu selado hai máis de 20 anos as administracións non están a asumir o mantemento da parcela na que é frecuente o depósito de residuos. Dende a Comunidade de Montes xa teñen requirido en varias ocasións os concellos da Pobre Ribeira para que cumpran co convenio suscrito no seu día coa Xunta que obrigaba as administracións locais ao correcto mantemento destes terreos. Que tal, saúdos de contado? Imos con máis detalles desta información, tamén con outras novas que imos adiantando en titulares. A Deputación da Coruña aprobou esta mañá en pleno unha partida de 50 millóns de euros máis pro plan único correspondente ao 2024. O organismo provincial supera así os 100 millóns de euros de financiamento para investimentos nos concellos. O presidente provincial criticou tamén a postura da Xunta que, segundo el, apenas destina 113 millóns de euros para toda Galicia e que non aborda o reto do financiamento local. Primeiro encontro entre o goberno local de Vilagarcía e os representantes da coordinadora veciñal. Dende Rabella explican que se trata principalmente dunha presentación protocolaria da agrupación da recente creación que aglutina a todas as entidades do municipio. Encargaránse, din, de propoñer iniciativas ou tratar asuntos que afectan por igual a todos os colectivos. A Asociación Arela continúa a traballar para dar segundas oportunidades aos adolescentes con dificultades e medidas xudiciais. Faino a través do programa Convive.comigo, que procura acollementos temporais aos rapaces e rapazas que se atopan nesta situación. Para conseguirlo, a entidade busca persoas que queiran exercer este papel. Hoxe comezou o Porto Novo Gastronómico. Ao longo desta fin de semana, 24 establecementos da localidade ofrecerán tapas a prezos xeitosos. A Raia será a protagonista na maioría delas. Esta mañá arrancaba esta iniciativa e facío cun show cooking no mercado de abastos, por suposto, coa Raia como protagonista. E Virtudes, a repunante, vai ser a pregoeira da Festa do Tinto de Ribadumia. A programación prolongarase do 30 de maio ao 2 de xuño, como sempre, con grandes orquestras convidadas á cita. O evento celebra este ano o seu 51 aniversario, todo un fito, di o alcalde, grazas á implicación dos adegueiros e de toda a veciñanza, xeración tras xeración. Pois imos de contado con todo isto e moito máis, se están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Comunidade de Montes de Santa Cruz denuncia o estado de abandono en que se atopa o antigo vertedoiro da Curota. Dende o seu selado hai máis de 20 anos, as administracións non están a asumir o mantemento da parcela na que é frecuente o depósito de residuos. O selado do antigo vertedoiro da Curota culminábase no ano 2003. Tras máis de 20 anos, estas 6 hectáreas de monte que deberían estar xa rexeneradas atópanse en estado de abandono, tal e como denuncia a Comunidade de Montes de Santa Cruz. Tras o roubo dos portais, a parcela quedou aberta, posto que tamén falta boa parte do valado perimetral, co que moitos aproveitan para depositar ali todo tipo de residuos. Para nós o que estamos é contratando unha empresa que nos veña a retirar día tras día eses vertidos, porque senón isto sería un escándalo. As imágenes que hai ahora mismo, que se poden ver ahora mismo, son poucas, pero se deixamos ir isto, estamos continuamente vigilantes de que a xente cheja aquí porque ten acceso ao interior do basureiro e todos os días cheja xente con remorques e furgonetas e os seus propios coches cargados de escombro, lixo, plantas e todo o que poden. E iso non queremos novamente para o espacio este que deberá estar totalmente regenerado despois de tantos anos. Tamén é frecuente o tránsito de motos e quads que erosionan o terreo, favorecendo o arrastre de terra. Dende a Comunidade de Montes xa teñen requirido en varias ocasións os concellos da Pobra e Ribeira para que cumpran co convenio suscrito no seu día coa Xunta, que obrigaba as administracións locais ao correcto mantemento dos terreos. No 2001 se fai un contrato cos concellos donde os concellos son os responsables. E así yo comuniquei ao Concello da Puebla no seu momento e ao Concello de Ribeira. Pero hasta ahora non temos notificación ningúns. Estamos en esta situación porque se incumple ese contrato que teñen firmado ca propia administración. Se notificaron varias veces aos dos concellos por entrada no rexistro
bueno, este é un espacio que está aquí morto, non ten actividade ninguna. De non ser así, reclaman que se reverta a propiedade aos veciños para unha mellor xestión deste monte comunal. Un vertido de aceite causou complicacións no tráfico a primeira hora deste venres na autovía do Barbanza. Pasadas as 8 da mañá, os bombeiros de Boiro recibían o aviso ante o risco de accidente que supoñeu o estado esvaradío en que se atopaba a calzada nun treito entre a Pobra e Ribeira. Unha dotación do Parque Comarcal desprazouse ata a zona para proceder á limpeza da vía. Os traballos prolongáronse durante máis de 2 horas e obrigaron ao peche dun carril de circulación en dirección a Ribeira. Afortunadamente non houbo que lamentar ningún accidente e o tráfico restableceuse con total normalidade. E os bombeiros de Pontevedra estrean equipamento, incorporan á súa flota de vehículos un novo camión nodriza con tecnoloxía única en todo o estado. O vehículo conta cun dron de última xeración que pode voar ata 45 metros de altura. Supón, aseguran dende o corpo, unha mellora importante na loita contra os lumes forestais. Un novo camión con tecnoloxía de última xeración e incluso cun dron incorporado. É un novo equipo pioneiro no estado co que contan os bombeiros de Pontevedra para loitar contra o lume. Especialmente os lumes forestais no perímetro de Pontevedra, todas as parroquias, vivendas aisladas, etc. Pode funcionar tamén para casos de inundacións ou casos de, por exemplo, unha persoa que tiñamos dúdas se ou non de que este afogada no río, porque pode captar a súa temperatura e definilo, o sea que ten moitas múltiples funcións, non? A principal novidade é precisamente o dron que trae equipado. Trátase dun dispositivo que pode voar ata unha altura de 45 metros e que permanece unido ao camión cun cable. Ademais, ofrece unha visión xeográfica e térmica. En un incendio industrial, estaríamos hablando, un polígono industrial, somos capaces de subir el dron y con esa imagen térmica ser capaces de ver hacia dónde se nos está propagando ese incendio, cuáles son los puntos calientes y poder modificar la intervención. Si hablamos de una pérdida de una persona, pues estaríamos igual en la situación de poder utilizar la cámara térmica para detectar esa persona. ¿Por qué? Porque desprende un calor y seríamos capaces de localizarla de una mejor manera. Este é o primeiro vehículo forestal do Corpo de Bombeiros de Pontevedra. Conta cunha capacidade de 3.500 litros de auga. Deles 500 resérvanse para un sistema de autoprotección. Lleva unos sensores de temperatura, como comentaban, y efectivamente tiene una bomba que de forma automática protegería el propio vehículo. Unos aspersores empezarían a funcionar protegiendo la unidad. Va equipada igualmente con equipos autónomos de respiración. A adquisición deste novo camión nodriza supuxo un investimento de case 400.000 euros. A Deputación da Coruña aprobou en pleno esta mañá unha partida de 50 millóns de euros máis para o plan único correspondente a este ano, 2024. O organismo provincial superará así os 100 millóns de euros de financiamento para investimentos nos concellos da provincia. A chega de 50 millóns máis aprobada esta mañá en pleno permitirá superar os 100 millóns de euros para investimentos nos distintos concellos da provincia. Unha cifra importante que ven a evidenciar, segundo Valentín González Formoso, o carácter inversor do organismo provincial. Este ano vamos a batir récord de financiación local na Deputación da Coruña. Vamos a superar os 100 millóns de euros xa. No primeiro trimestre do ano superamos os 100 millóns de euros, que era o récord que únicamente un ano pudemos alcanzar. Este ano, en 4 meses, xa chegamos a ese récord e o superaremos ao longo do ano. Suporá, por lo tanto, para os concellos unha tranquilidade saber que van a poder ter capacidade para financiar os servizos básicos municipais, para poder sufragar os gastos correntes municipais, para facer as máis de 4.100 obras que leva financiado este plan dende o seu inicio, que tamén, ademais, terán a única obriga que lles impoñemos dentro da autonomía municipal, a obriga de que teñen que destinar unha parte á protección social dos máis vulnerables. Eso sí que é un piar que a Deputación nunca vai a renunciar e creo que é un mandato da propia sociedade coruñesa. González Formoso criticou tamén a postura da Xunta, que, segundo el, apenas destina 113 millóns de euros para toda Galicia e non aborda o reto do financiamento local. Pensade que para toda Galicia a Xunta
destiña 113 millóns de euros para as 4 provincias galegas e a Deputación agora mesmo 105 millóns de euros só para a provincia da Coruña. Queremos resaltar isto nun momento onde se fala da necesidade de abordar o reto da financiación autonómica, pero non se fala de abordar o reto da financiación local, onde vivimos todos e todas. Estamos administrados por un concello na provincia. Un aspecto este no que incidiu tamén o vicepresidente Xosé Regueira. Segundo el, os concellos asumen cada vez máis competencias, sen ter financiación. De aí a importancia deste tipo de axudas provinciais. Nos consideramos que a maioría da obra pública que se fai nos concellos, salvo as grandes infraestructuras que acomete a Xunta de Galicia, como non podía ser de outro modo, fanse grazas ao plan único. É unha verdade irrefutable o que acaba tamén de decir o presidente sobre que seguramente a gran materia pendente no Estado é o financiamento local. Evidentemente, vivimos en concellos que cada vez asumen máis competencias, algunhas impostas, outras delegadas, pero non delegada a transferencia de recursos, que sería moi difícil que lle fixeran fronte a todos eses retos se na provincia da Coruña non houbera un plan como o plan único. E tamén da política, o Partido Popular de Ribeira volve demandar a creación de columbarios nos cemiterios municipais ante o crecente número de persoas que optan pola incineración. Os populares xa avanzaran durante a pasada legislatura nun proxecto para dotar destes servizos camposantos de Ribeira e Palmeira. Esta medida aliviaría a saturación actual dos cemiterios que apenas dispoñen de espazo para medrar e suporía unha opción máis económica para as familias que non dispoñen de nichos ou panteóns en propiedade. Por estes motivos, o PP presentou unha moción solicitando que se executen as obras para crear estas instalacións nos dous cemiterios de titularidade municipal. Propoñen que se acometan por fases en función da demanda, con posibilidade de ampliación segundo as necesidades. E como xa é habitual, Comisións Obreiras e UGT marcharán xuntas polo 1º de maio. Este ano mobilizaránse polo pleno emprego, reivindicando menos horas de traballo e mellores salarios. Convocan a cidadanía a participar na marcha nun momento de recuperación e conquista de dereitos. Apuntan que hai que sair á rúa para defender o gañado todo agora e continuar avanzando en novos retos laborais e sociais. Explican que España precisa unha política industrial de Estado que cree emprego digno, estable e de calidade para garantir un futuro laboral sostible. Para iso defenden que compre seguir avanzando na mellora da legislación laboral. Agora entenden que toca protexer o contrato de traballo, repartir marxes empresariais, seguir mellorando o emprego e tamén os salarios e tamén reducir a xornada. En Vilagarcía, a marcha conxunta de Comisións Obreiras e UGT arrancará ás 12 do mediodía. Polo pleno emprego, menos xornada e mellores salarios. É algo que bueno, penso que se ven reivindicando desde hai tempo, pero, bueno, este ano pois vai con máis forza cando dende o goberno pois se está plantexando sobre todo o da rebaixar a xornada. Entonces, creo que temos que facer fincapié nesta cuestión. Que estamos albiscando é que todos os dereitos que todo traballador cree que están conseguidos e consolidados, pois vemos que temos que loitar por eles. Non hai un largo período con outro goberno de outro carácter político, pois perdemos moitos deles. Incluso podemos chegar a perder as pagas extraordinarias, o incremento de xornada e aqueles dereitos que ahora mesmo volvemos a conseguir moito pouco e pouco a pouco e con esforzo e movilización. El primeiro encontro entre o Goberno local de Vilagarcía e os representantes da coordinadora veciñal. Dende Rabella explican que se tratou principalmente dunha presentación protocolaria da agrupación de recente creación que aglutina a todas as entidades do municipio. Porque, bueno, unha das cousas que acordamos é manter xuntanzas con cierta periodicidade con representantes desta coordinadora, aínda que a coordinación é constante entre os distintos membros do goberno e as distintas asociacións de veciños e veciñas que hai en Vilagarcía, ben é certo que, bueno, este novo interlocutor pois pode facilitar moito máis a comunicación entre neste caso o Concello de Vilagarcía e as asociacións veciñais. Un dos temas, por exemplo, que se puxo enriba da mesa, que imos traballar xa conxuntamente con eles, é a renovación dos convenios que mantemos entre o Concello e as asociacións veciñais polo uso dos centros culturais. E, bueno, como dixen, é o principio de unha nova
relación, neste caso, un novo interlocutor, como é a coordinadora, que dende logo aplaudimos e agradecemos esta implicación por parte da veciñanza de Vilagarcía. Dende Rabella explican que dende hoxe se abre unha nova liña de traballo a través da coordinadora. Encargarase de propoñer iniciativas ou tratar asuntos que afectan por igual a todos os colectivos. Cuestións como, por exemplo, os convenios para a xestión dos centros socioculturais. Así as cousas, dende o goberno local aseguran que seguirán reuníndose e atendendo de xeito individual a cada asociación para tratar os temas propios de cada unha. A intención é que a coordinadora teña tamén unha liña constante cos membros do goberno local para manter encontros periódicos nos que trasladar demandas e facer seguimentos dos temas abordados previamente. Logo da publicidade falaremos do Porto Novo gastronómico que ofrece dende hoxe ata o vindeiro domingo infinitas opcións para gozar da raia. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Asociación Arela continúa a traballar para dar segundas oportunidades aos adolescentes con dificultades e medidas xudiciais. Faino a través do programa Convive.comigo, que procura acollementos temporais aos rapaces e rapazas que se atopan nesta situación. Para conseguir a entidade busca persoas que queiran exercer este papel. Hoxe a iniciativa presentouse no Concello de Pontevedra co obxectivo de chegar a máis xente. A Asociación Arela busca familias ou persoas dispostas a dar acollemento a adolescentes con dificultades. Trátase do programa Convive.comigo, que se desenvolve en Pontevedra dende o ano 2018. O que buscamos son persoas, son familias que teñan certa sensibilidade de cara á adolescencia e que aposten por unha convivencia temporal por adolescentes que teñen que cumprir unha medida xudicial que ven recollida na Lei do Menor. Actualmente contan con 5 grupos familiares activos. O programa está financiado pola Consellería de Política Social. Dende Arela manteñen un contacto continuo co xulgado de menores para que o teñan en conta a hora de avaliar a situación dun adolescente. É unha experiencia que, lóxicamente, nos dá a posibilidade de ofrecerlle a estes adolescentes contextos naturais de intervención a través dos cales podan poñer en práctica unha serie de aprendizaxes que, lóxicamente, perseguimos de cara a que o poñan en funcionamento cas súas familias de orixe. Dende Arela buscan que a iniciativa chegue a canta máis xente mellor. Queren dala a coñecer para ampliar o seu banco de posibles acolledores. Evidentemente, ten que haber unha estabilidade emocional para poder asumir un proxecto deste tipo. E logo, bueno, se darían unha serie de entrevistas, de acompañamento, pola miña parte e pola parte do psicólogo psicóloga do programa, onde axudaríamos a ver se realmente o seu perfil e a súa familia se axusta á realidade das necesidades do programa e se eles e elas se ven neste rol. Pola súa banda, o Concello de Pontevedra colabora con Arela na difusión deste programa. Un traballo que socialmente se debe pôr en valor, porque combaten algo que creo que nos convirte en sociedades mellores, que é a desestigmatización de moitas persoas novas que se equivocaron unha vez e que teñen a posibilidade de reinsertarse. As persoas que participen no programa contarán con formación grupal e individual, asesoramento e acompañamento de profesionais e un financiamento durante os meses nos que convivan co adolescente. Os interesados poden informarse contactando con Arela. E volve Ponteciencia, o programa educativo que busca desenvolver o pensamento crítico entre o alumnado dos centros de Pontevedra. Os días 3 e 4 de maio celebrarase a feira, un dos puntos máis importantes da programación. Será na Escola de Enxeñería Forestal. Nesta edición, a 11ª, participarán máis de 450 investigadores e investigadoras. Serán 27 actividades diferentes e 29 investigacións as que se presentarán ante o xurado da feira, que terá que valorar o labor realizado nas aulas e o resultado final. Ponteciencia, que o que pretende é promover o método científico, de promover que o alumnado, que os estudantes, que as estudantes de Pontevedra afonden no coñecemento dese método científico e na reflexión baseada en datos obxectivos, no feito de poder aprender a partir
da observación da realidade, plantexar unha hipótese e demostrar a súa realidade utilizando pois as ferramentas que a ciencia nos aporta. O protagonismo teñen eles, hemos conseguido que os rapaces estean todos os días, os mércores, fora do seu horario lectivo, traballando nos proxectos, e para nós eso xa é un premio. É un logro. É un logro. Moi motivados, é un alumnado que ten moitas dificultades e non tiña, vendo un sistema que non encaixaba con eles, e agora, pois, con Pontenciencia temos esta oportunidade tamén de traballar así, de facelos visibles. E os escolares de Ribeira volveron facer gala do seu compromiso social cunha nova edición do Mercado Solidario que impulsa o Colexio Grupo coa colaboración dos Colexios de Artes e Heroínas de Sálvora de Aguiño. O obxectivo é recadar alimentos a cambio de libros. A pesar da chuvia, foron moitas as persoas que se achegaron ata o Mercado Solidario instalado no adro da Igrexa de Ribeira para facer a súa aportación. Esta iniciativa impulsada polo Ceipo Grupo e que este ano contou coa colaboración dos Colexios de Artes e Heroínas de Sálvora de Aguiño persegue un dobre obxectivo: conseguir alimentos para Cáritas e o comedor social ao tempo que se fomenta o hábito lector. Bueno, nos recollemos a comida e ali os nosos compañeiros dan libros e dan uns tickets que che sirven para coller libros. Ademais das achegas dos veciños que ao longo da mañá se deixaron caer polo mercado, os alumnos doaron tamén kilos e kilos de alimentos non perecedoiros que foron achegando aos centros educativos ao longo da semana. A comida tiña que se pode ser que non caduque, mellor, que teña larga duración. Galletas, azúcar, legumbres. Sí que viron moitos rapaces de diferentes colegios e algunhas nais e pais de compañeros e compañeras. A satisfacción de colaborar con esta boa causa engádese o prazer de gozar do libro escollido entre esta ampla selección con títulos dos máis variados xéneros e para todas as idades. Aquí podemos atopar libros instructivos para nenos máis pequenos, para adultos. Revistas para nenos e tamén cousas como mapas, por exemplo. Tamén se pode encontrar libros explicativos, libros seguramente para tamén pintar. Libros de todos os tipos. Cómics. Chega a Boiro unha nova edición do Maio Vintage. A cita organizada pola Asociación Creaturas en colaboración co Concello desenvolverase o sábado 4 de maio. Como é costume, celebrarase na Rúa Peonil. Este ano contará cun total de 76 postos ambulantes de artesanía e outros produtos. Tamén haberá un espazo para as entidades locais e por primeira vez estará aberto tamén o resto de negocios e a hostalería. Durante todo o día haberá animación de rúa con actuacións musicais e obradoiros, así como outras actividades. Como en anos anteriores, a iniciativa contará tamén co apoio do Concello. Dende a Administración Local destacan a importancia desta cita que cada ano vai a máis o servir de polo dinamizador do tecido comercial e asociativo do municipio. Hoxe comezou o Porto Novo Gastronómico. Ao longo desta fin de semana, 24 establecementos da localidade ofrecerán tapas a prezos ben xeitosos. A Raia será a protagonista na maioría delas. Esta mañá arrancaba esta iniciativa e facía cun show cooking no mercado de Abastos. Hai, ademais, moitas outras actividades paralelas tanto o sábado como o domingo. Así de orgullosos presumen en Porto Novo das súas raias. Elas serán, sen dúbidas, grandes protagonistas dunha nova edición do Porto Novo Gastronómico. Unha cita que comezaba esta mañá na Praza de Abastos cun show cooking do Obradoiro da Hostalería do Salnés. Botaron man de produtos mercados aquí na praza para elaborar en vivo un saboroso menú co que inaugurar estas xornadas gastronómicas. E ademais con dous produtos moi importantes aquí en Porto Novo, tanto a raia como o pulpo. Que son as dúas propostas que temos e aparte tamén cos nenos temos outra elaboración tamén con raia, o sea, en tal caso son dous platos de raia e un de pulpo. A actividade incluiu tamén unha parte infantil na que participou unha vintena de rapaces. Eles mesmos encargáronse de darlle forma ás súas hamburguesas de raia que logo puideron degustar. As hamburguesas temos las elaboradas en boliños, entón eles van a darlle forma, vanas a facer a plancha, vanas a montar nun boliño de pan que tamén fixemos ali no Obradoiro e logo vanos a montar. Temos tomate,
tomate, temos berros, canónigos, queixo, e fan eles a súa composición. E logo, por suposto, van a disfrutar comendo. Co show cooking deuse hoxe o pistoletazo de saída a un portonovo gastronómico no que participan máis establecementos que nunca. Desta volta acadáronse os 24. Este ano temos 24 establecementos. O ano pasado recordo que eran 20 ou 22 establecementos. Este ano un pouquiño máis. E a idea é que cada ano se vayan sumando, porque si é verdad que hai moito máis establecemento aquí en Portonovo, establecementos que elaboran pois tapas de moi boa calidade. A idea é que cada ano se vayan sumando máis establecementos. E aínda que hai propostas de todo tipo, a maioría delas teñen algo en común, a raia e o ingrediente estrela. Todos esos establecementos que participan elaborando as tapas, unha das tapas vai a ser de raia. Pero hai diversos tipos de tapas, pois empanada de raia, pois hai distintos establecementos que van a poñer empanada de raia, pero tamén calderada de raia, e hai moitísimos máis pratos que levan raia, incluso paellas, o sea, arroz con raia. Con esta iniciativa o que se busca é desestacionalizar a actividade económica da vila nunha fin de semana a cabalo entre a xa celebrada Semana Santa e o verán. A idea é pois organizar algún tipo de evento pois todos os fins de semana, pois tratar de que a xente se achegue a Portonovo e a Sanxenxo durante todo o ano, non somente en Semana Santa e no verán. E ademais o Portonovo gastronómico inclúe moitas outras actividades paralelas, aínda que as de hoxe tiveron que suspenderse pola chuvia, a organización confía en manter o resto do programa deste sábado e domingo. Entre esas propostas, distintos obradoiros e tamén animacións musicais do máis variado. Aí a teñen Virtudes, a repunante que será a pregoeira da Festa do Tinto de Ribadumia. A programación festeira prolongarase do 30 de maio ao 2 de xuño, como sempre, con grandes orquestras convidadas á cita. O evento celebra este ano o seu 51 aniversario, todo un fito, di o alcalde, grazas á implicación dos adegueiros e de toda a veciñanza, xeración tras xeración. Ela vai ser a pregoeira da Festa do Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas de Ribadumia, que se vai celebrar do 30 de maio ao 2 de xuño. Creo que o ano pasado estuvo Luís Zaera, se non me equivoco, bueno, xa era hora de ir subindo un poquinho o nivel, non? Digo, Luís non é por nada, pero bueno, Luís ten un Goya, pero os Goya, que son os Goya? Os Goya non son nada, eu traballo como dixo o alcalde pa HBO. Virtudes confésase como unha gran amante do viño de Barrantes e tamén do bo comer. Min encántame o viño tinto daqui, e bueno, xa digo, espero que me dean un par ou dous pares de caixas del, porque pa eso veño tamén. E para comer, Virtudes non vai ter problema. Este ano, ademais, con novidades. Na xornada do sábado, día da comida oficial, vaise unificar todo nun único punto de venda. Para unha mellor organización, se é posible, pois vai haber un solo punto de venta que sería no Concello de Ribadumia, aínda que colaboramos, por suposto, con eles e nos van a axudar pois a tramitar, por suposto, as entradas. Pero vai haber un solo punto de venta, sobre todo para cando veñen a veces grupos, e aquí percibimos que hai moitos grupos que veñen a esta festa e queren estar pois todos os veciñas, comensales, pois que poidan estar xuntos. A cita cada este ano a súa 51ª edición, consolidada como un dos grandes eventos do municipio. Nos 4 días de festa, máis alá do viño e a comida, tampouco faltará a troula. Como sempre, da man das mellores orquestras do país. Os xoves iniciaremos con París de Noia. O venres a verbena vai a estar Cubo e Combo Dominicano, e ás 9 da noite, pois aquí na Praza do Concello vai Xuntos pola Música, que é un tributo a Juan Pardo, que virá Lis Pardo, Antonio Barros, e o sábado pois vai a estar Saudade e América de Vigo, e despois o domingo pecharemos con Añoranza, M80 e Panorama. E tamén, como sempre, no transcurso da festa coñeceremos os mellores viños nas catas finais. O mestre de cerimonias será Pedro da Devesa, que con moito humor confía en que nesa xornada todos teñamos a axenda despexada de certos eventos deportivos para poder vir a Ribadumia. É un placer, unha honra, de verdade, alcalde, compañeiros todos que estades aquí, e de ser o que vai guiar un pouquiño, hacer os valedores e todo o que se leva facendo nese día. Se vai facer nese día, só esperemos que o Real Madrid non chega á final da Copa de Europa. Se hai algún madridista, porque cae ese día, me parece. Non é o día 1 de xuño. Non, pode ser, non, creo que é. Pero aquí somos barcelonistas. Entonces, esperemos que o Real Madrid non chegue á final da Copa de Europa e poidamos disfrutar dunha festa maravillosa. O Concello xa está traballando, ademais, no plan de seguridade para eses días, así como no dispositivo que se vai montar no punto morado para garantir que todo saia segundo o previsto.
Bueno, pois grandes orquestras no Tinto en Ribadumia, pero tamén grandes orquestras nas festas do San Marcos de Noia. Por exemplo, a París de Noia, que actuaba onte, festexos que van continuar tamén ao longo desta fin de semana ali na Vila Noiesa. Esta noite a verbena na Alameda vai correr a cargo da Orquestra New York e en paralelo Xisco Feijó ofrecerá un concerto na Praza do Tapal, sempre cando o tempo permita, xa que a chuvia pois pode facer acto de presencia na programación que teñen deseñada ali en Noia ata o vindeiro domingo. Con imaxes da París de Noia, precisamente xogando na casa en Noia, poñemos hoxe o punto final ás 9 do día. Pasen bo fin de semana.